Moi boa xente, que tal, como estamos? Benvidos a unha nova conversa. Iba a dicir a conversa número 57, creo que vai a ser desta terceira tempada. Hostia, conversa 57. 57 ou 58 vai a ser. No, 57, sí, vai a ser 57, sí ou sí. 57 conversas xa nesta terceira tempada. Que locura. Hoxe foi unha ilusión, porque aparte, mira, claro, estou gravando a conversa o mismo día que gravei a conversa anterior que está publicada, que é a conversa con Leria. E, aínda que son épocas ou momentos distintos, sí que hai moitas similitudes entre ambas conversas, porque con Leria, cando falei por primeira vez, non tiña nada publicado, e agora que vou a falar con Atún Blanco, con Antón, ten unha canción publicada. Entón, máis ou menos, é como esa primeira vez como con Leria, e me fai ilusión porque coruñés e aparte entrevistar e falar a unha persona que está dando primeiros pasos ao seu proxecto. Así que, cala a boca, oides a ver xa en pantalla, xa ides a ver aquí a Atún Blanco, a Antón, se non me equivoco, Antón é o teu nome, non? Antón, sí, Antón. Era por quitarme do medio un pouco, sí. Chamarlle Atún Blanco ao proxecto. Bueno, un Eh, placer estar aquí. que tal, tío, como estás? Moi ben, moi ben. Un día intenso, moi musical e tiña ganas de estar aquí. Dicíasme antes de empezar a gravar que estabas aí xa traballando en outra música, acabas de estrenar Sí, nova canción e xa estás ca cabeza en outras cousas, sí, é unha cousa un pouco rara a do disco que vou sacar, porque é unha colección de cancións antigas que igual non é a miña maneira de facer as cousas agora, de cantar, de escribir, de compoñer. Pero non quería tiralas á basura, quería que fosen como o primeiro álbum. E xa estou traballando no seguinte e no seguinte tamén. Entón, si, agora estaba traballando en unha canción que tiven non sei, un flash de inspiración e estes deuche días. aí. E chego Sí. eu e poñoche a conversa agora estas horas para cortarte a inspiración. Foi un bo momento para parar, sí. Sí, non cortaches, non cortaches. Mira, para xente que non me coñeza, pois se alguén a través de ti, pois chega esta conversa, a ti xa te explicaba, non? Que aquí non hai un guión establecido como tal. Entón, como non é un guión, o lóxico, pois igual era empezar non polos teus comezos en sí, pero por situarnos en ti, pero que acabas de decir unha cousa que preciso preguntar así ou sí, antes de que se me olvide, que é o feito de que ti me dicías agora que o disco que vas a sacar é de cancións antigas, que non é o que igual faz agora, e me parece tan brutal esa idea de sacar un disco de cancións un pouco antigas, que vai tan en contra do que igual pediría ahora mismo a industria musical, que me flipa a idea. Sí, a cousa é que eu escribo cancións dende os, non sei, 14 anos, 15 anos, entón hai libretas cheas de cancións. Eu sei que dende sempre quería facer isto, pero tiña a sensación de que como non está permitido, non? Ou mellor non me atrevía, sempre estive máis cómodo na posición de ser o guitarrista en outras bandas ou o músico que está a un ladiño, non? Mm. E sentín chamadas, pero nunca fixen caso de todas estas chamadas internas. Tiven unha última que foi moi forte, foi un soño que tiven. Gústame moito falar de soños e de e sentín que tiña que facelo. E entón, eu estaría sacando cancións das que estou producindo agora, que son un pouco distintas, pero en realidade non quería tirar estas á basura. Parecíame mal. Entón teño estas 17 cancións que vou sacar no primeiro álbum, que se chama 17. Hostia. Sí, é un pouco raro, porque teño unha relación de distancia con estas cancións, claro. Sí. Sí, porque cal é a máis antiga desas cancións que tes escrita? Se te lembras un pouco. Depende porque hai, por exemplo, un instrumental que recordo perfectamente un día chegar cunha guitarra antiga á casa na que vivía aquí en Baseaeiro, senteime no sofá e toquei uns arpexos e ese instrumental fíxeno nese momento en 2018. E despois a letra foi anos despois. Pero a canción acabada máis antigua, igual 2020, sí. E hai 4 anos, mellor, ou... Sí. Hostia. Sí. Buah, é que me está, o sea, eu teño que recoñecer, non, lóxicamente, eu de ti sí que sabía, xa te coñecía, supoño que te coñecín a través de Brian De Palma, pode ser Sí. que debeu ser de ver algunha cousa que ibas con el e tal, e foi cando te empecé a seguir, o sea, eu xa sabía que ti tocabas e tal. Para que non saiba, non Brian De Palma o director de cine, eu non saio en ningunha película de Brian De Palma. Bueno, deixa,
podíamos deixar aí O misterio, o o misterio. misterio. Joder, non me quites o misterio Que... que digo, vou deixar así para que a xente diga, hostia, este actor, tamén é actor. Podía ser, oye. Sí, podría ser, sí. Pero, claro, entonces sí que, eso, sabía que tocabas e tal, e sí que é verdade que cando vin que publicabas, que ibas a sacar canción, sí que me sorprendeu porque, sabes, de verte algunha cousa que compartías tal, de tocar, de ir a sitios, e de repente dices, hostia, vais a lanzar a sacar música Sí, él solo, e agora me dis que foi por un soño. sí, sí, porque es raro, esto es raro. No, no me quero poñer moi místico nen nada, pero soñei que tiña unha filla e que a miña filla estaba abandonada dende que nacera nun centro, sen mí. Eu iba a recollela e a filla tiña, a nena tiña 3 ou 4 anos e eu estaba super triste, como non estiven aí con ela, non? Pasaban máis cosas no soño, pero a cousa é que levanteime esa mañán e tiven a certeza pola mañán de que a filla, de que a nena eran as miñas cancións e a miña música e que estaba Hostia. e que estaban abandonada e que estaba, sí, entón deixei o traballo que tiña Buah. e empecé e organiceime. Apuntei todas as cancións, empecé a gravar guías esa semana, sí, esa mesma Hostia, semana. qué maravilla. E levo agora dende novembro, decembro facendo o disco, moi pouco a pouco. Hostia, Sí, é que buah, é que ata casi que me quedo en blanco, mira que difícil que eu me quede en blanco, valga a redundancia de dato en blanco, ¿no? Que ven a sí, sí. colación, pero porque, joder, dices que non te queres poñer místico, pero me flipa ese aspecto Me pasa, místico. me pasa. Me flipa Me ese aspecto místico, sabes? Porque é como, sí, hostia, de repente tal, tes un soño, ou levas esas cancións e que aparte se o pensas, sabendo que ti tes esas cancións escritas dende fai tempo, non é que agora te puxes a escribir, o sea, que están escritas, ten moito sentido o que dis sí, ti. porque eu quería facer isto xa con 16, con 18 anos e non o facía, non me atrevía. Sí. Que é o que che costaba cando ti tiñas esa idea e dicías, buah, non me vexo a sacar cosas ou non te atrevías? Que é o que che pasaba pola mente para simplemente quedarte nun segundo plano? A ver, o segundo plano é máis cómodo, máis fácil, estás máis seguro, pero tamén hai un puntito de perfeccionismo, de pode estar mellor isto, entón sigo aquí traballando nas miñas cousas e non saco nada. E tamén creo que ten que ver con que eu escribo dende un lugar moi intuitivo, visceral, emocional e vulnerable, sobre todo. Entón, compartir eso non sempre é fácil. Agora, sacando Lobos de Mar, que escribín en 2021, eh, escoito a canción e o primeiro que penso é fuches capaz de ser así de sincero, así de vulnerable. É o único pensamento que teño con esta canción. Entón, era difícil sacar isto á luz, supoño, sí, para min. E Porque agora estou cómodo, estou ben. claro, que ao final eu sempre, claro, por aquí, joder, levo moitos anos, xa levo uns cuantos anos facendo conversas, coñecendo proxectos, entendendo as motivacións de cada un á hora de escribir. E claro, doume conta a diferenciación un pouco de xente que non se entenda mal, que non se me enfade nadie, non, xente que canta cancións vacías no sentido de, pois, bueno, fala de festas e máis, que escribe un pouco por vivencias xerais, non? E os que escribides basándovos en experiencias moi personais ou que vos abrides a hora de contar pois como estabades ou pensamentos que vos pasan, que claro, non é o mismo, non é tan fácil contar algo que ainda que a xente non sepa exactamente o que viviches ti, pero ti sabes que estás compartindo esa situación personal, non? E ten que ser complicado. Sí, e incluso a hora de interpretar a canción, que non me gusta moito a palabra interpretar, pero do directo, o lugar dende o que cantas a canción é ese lugar. Entón é un pouco desnudarse un pouquiño diante da xente, pero é bonito tamén. De todas formas, este primeiro álbum, que aínda non está fora, que estará a finales de ano, sí que ten esa poética ou esa profundidade e nas cousas que escribo agora, que a saber cando saen, sí, segue eso, pero estou aprendendo a quitarlle un pouco de solemnidade, ¿no? Como
é máis lixeiro. Igual, Me explico, creo que é posible ser lixeiro e profundo ao mesmo tempo. igual tamén polo momento que estás a vivir, non? Porque ao final igual tamén outra etapa ou outra forma de afrontar todo, pode ser. Sí, sí, quitarlle peso, pero sen que perda importancia a vez. Sí. Porque agora falaremos do single, falaremos un poquinho máis do traballo, pero cales foron un pouco... Esta é unha pregunta moi típica, non? Sei que é desas preguntas que se lle fan a todos os artistas, pero un pouco, non os comezos en sí, non? Pero esas primeiras veces nas que ti sabías que querías tocar unha guitarra ou que querías facer cousas na música. Cales foron esas primeiras veces? Primeiro de todo, creo que eu era moi tranquilo e moi silencioso de pequeno. Os meus pais apuntaronme aquí en Oleiros a escola de música. Fas un curso como para pequenos de ritmo, xogos e tal. E despois agora, a hora de escoller instrumento, a miña nai dime que eu dixen como guitarra eléctrica. Dicía, pero non queres unha guitarra eléctrica. Sí, e despois con un pouco máis maior deixei as clases durante anos e con 14 anos volvín a coller a guitarra, pero porque xa escoitaba a miña música, non a música dos meus pais, non. Primeiro rock clásico, despois máis punk, e despois nalgún momento descubrín a Pearl Jam, e Pearl Jam foi a... Ok, xa te, te Sí, abriu a aí, mente. sí, Eddie Vedder creo que foi a primeira gran referencia, sí. E despois a nivel guitarra, John Frusciante foi a miña educación. E creo que dende sempre era o meu soño, pero como dixen antes, creía que non estaba permitido. Como non é posible dedicarse á música, eso é como unha fantasía, non sei. Sí. Que é un pouco, eu creo que ahora mesmo é un pensamento máis non tan habitual, non? De que agora se ve que te podes dedicar á música ou sacar música ou facer música sabendo as complicacións que ten, non? Que lógicamente non é fácil ter unha carreira, pero igual agora é máis fácil que a xente teña ganas de publicar cousas, non? Que non como antes, non? Quizáis Claro, tamén. o sea, o álbum, eu gravei estas cancións na casa. Obviamente, soan o que soan porque pasan por Iago agora, que é o enxeñeiro de son, e que a producción de Iago, pois, de repente 3D. Pero todo o proceso de grabación foi en casa. Eso é posible agora. O acceso a plataformas digitais, a posibilidade de acceder a unha distribuidora pequena e subir as cancións a través da distribuidora, eso é cousa do noso tempo, supoño. Ti neses momentos cando con 14 anos que me dicías agora, non? Que volves a recuperar, empezas a tocar agora. Claro, ti tocabas, pero o de cantar. O de cantar, Sí. sempre cantabas, tiñas esas ganas por cantar ou algo que descubriches nalgún punto que podías facer ou te gustaba tamén? Eu quería, facíano a escondidas, baixiño para min. En algún momento atrevíme a cantar diante de amigos, xente ca que tiña confianza, e dicíanme que tiña unha voz moi bonita, delicada, pero en algún momento tamén recibín críticas, e críticas así como moi das que quedan clavadas. Entón tiven moitos bloqueos ca voz e moita dificultade para sacala. Hai anos tiven a sorte de atopar unha profesora en Barcelona a que fui recomendado, que fai un método que se chama neumafonía. A cosa é que tiven unha clase con ela de menos de unha hora. A profesora chamase Desiré Mirás, podedes atopala en redes. Nunha hora tiña a miña voz de volta. Non técnica de canto avanzada, por suposto, pero eu atopei A o meu confiar centro o saber. o centro, este é o meu son, este é como sono eu. Hostia, pero Sí, é que, difícil de explicar con palabras, pero é moi forte, é unha que, práctica moi forte. que triste me parece eu nunca o entenderei, o dos comentarios negativos e destructivos cara a alguén que fai algo ou se abre a hora de mostrar. Eu dicíalles falando con Carrapazas de Leria, Mm, nesa conversa, falaba dos micros abertos, por exemplo, mm. como un sitio perfecto para que a xente poidades pois probar ou, bueno,
perder o medo a cantar ou gañar confianza. E eu dicía que eu contaba unha anécdota para a xente que viu a conversa con Leria, lo siento, se viene outra mesma anécdota, pero ten un pouco de relación de un bar ao que fun eu a Madrid o ano pasado, coincidiu que había un micro aberto e había unha persona que posiblemente, dito por ela mesma, era unha voz que non lle podía permitir ter unha carreira porque era unha voz que, bueno, non nin afinaba, nin sabía afinar, nin era unha voz, pois, como diría a xente, horrible. A mí e dicía que cantaba ali, iba ao micro, por qué? Porque lle gustaba cantar. E sabía que se subía a un escenario noutro ambiente ou cantaba con amigos ou en xente incluso coñecida, que se iba a sentir insegura e iba a recibir comentarios negativos. E en cambio se ve que iba ese micro aberto no cal o 90% da xente que cantaba ou tocaba un instrumento e sabía que el se subía a cantar e daba igual que afinase, que non afinase, que metese gallos, que non metese gallos, daba igual, porque sabía que os que estaban ali iban a valorar o esfuerzo. E por eso eu nunca entenderei, por exemplo, eu non sei cantar. Nunca non teño voz, creo que para cantar, tampouco nunca intentei. Pero quen son eu para criticar a alguén que se anima a cantar? É algo que non entendo, tío. Pero creo que hai unha movida cultural aquí como diste, como non teño voz. Non cremos na práctica, non falamos nunca de práctica. E iso de facelo mal é unha parte inevitable do proceso. É que eu fun sobre todo profesor de surf durante 8 anos. E o surf é dificilísimo, é super frustrante. Entón entendí moi ben comigo mesmo e cos demais que ti non podes dar un feedback como dicindo onde estás agora está mal, tiñas que estar aquí. Non, tens que dicir, estás xusto onde tens que estar no punto de práctica no que tes que estar e podes tender hacia cara a este punto. Pero é inevitable facelo mal e temos que facelo mal. E mola que fales do micro aberto e que somos coruñeses os dous e agora que temos o micro aberto da Disfrutona, hai outros tamén, pero quero falar da Disfrutona porque creo que é un punto moi guai no que se está creando un pouco de escea local en Coruña. Mola, eu fui un par de veces ao micro aberto da Disfrutona e para probar cousas. É que necesitamos un lugar onde poder probar, facer experimentos. O mellor funciona, o mellor non funciona, pero tes un entorno seguro no que lanzarte. É que eso mola porque a min non vou tanto como me gustaría aos micros abertos porque sempre me coinciden fatal. É unha cousa que eu digo, joder, mira que se fan pouco, se sempre me coincide mal, mira que podo ir a outros concertos que, como te decía, ¿no? Pero os micros abertos non tanto. E a min é algo que me flipa porque a min gustame ir a descubrir porque descubres proxectos, descubres xente e para vos, creo que dicías ti, é probar, non? Porque lóxicamente hai moitas cousas que influen para que cantes unha canción de micro aberto funcione ou non. Pero sobre todo que estamos nese punto místico, non? As sensacións de ti cantas e dis ti, vale, igual a xente non me está facendo caso polo que sexa ou non conecta, pero ti dis ti, sí, eu sei que esta canción é a hostia, teño que pulir isto ou teño que facer esta outra cousa, pero aínda que igual non funcione como se podía esperar, dis ti, pois sí, eu noto que esta canción hai que traballala. Sí, e nunca podes imaginar como vai ser. A teoría e a práctica nunca, o sea, non son o mesmo. En teoría sí, pero na práctica non. Sí, porque imagino tamén, igual a hora que sacas o single, non? Se te faz unhas expectativas de como vai a reaccionar a xente, eso posiblemente é o peor que podes facer, non? De dicir, guai, que isto o vai a escutar 100.000 personas. Sí. Eu coñezo a xente que empezou, iba a lanzar a súa primeira canción ou álbum ou como vai ser a hostia e despois tiveron tal baixón que deixaron todo. Pero eu teño a sorte, creo que sorte, de que a miña educación máis que musical, filosófica dentro da música, ven de xente como John Frusciante, non directamente, por suposto, senón de ver vídeos de adolescente e tal, e de saber que non debería prestarlle atención o que faja a miña creatividade máis alá de mí, sí, de mí. Supoño que creo que dixen unha frase super rara. No, pero estou aí trabado co meu galego coruñés. No, pero é unha frase que a mí me sirve para
igual así a xente, pois, se non a entendeu, que eu a entendi perfectamente, tamén un pouco co rollo de surf que ti decías, non? De que dabas clases, pois o mismo, non? Que ti, joder, pois, estás indo a clases de surf, igual hai máis xente nesa clase, e nunca te podes, porque a un que está ao lado lle vaya moito máis rápido o aprendizaxe, ti non podes frustrarte porque a ti en 20 clases non eres capaz de coller unha ola grande, ou que sei, e outro si, non? É pensar en, oye, aprendín, vou pouco a pouco, saquei isto. Bueno, pois igual na siguiente clase xa melloro, non? É un pouco tamén isto de, oye, joder, tes que disfrutar do proceso que sacas, sacar as cancións e, bueno, pois igual non funcionou dunha forma bestial. Bueno, pois mellorar ou aprender para a seguinte cousa que sagas. A ver, non sei, é a miña opinión, pero eu cando teña o disco con mix e o mastering feito, ese é o meu éxito. Poder escoitar a miña canción e as miñas cancións, é que se de repente soubese a verdade absoluta de o teu proxecto non vai funcionar, e o soubese xa, eh, faríalo igual, porque eu... Entón, se funcionas dende ese lugar, pois que sorte tes se vai ben, e se vai mal, a nivel comercial estou falando, é o que quería facer. É É o que que tiña que facer, é casi un tiña que facelo. é que, joder, Sí. que ten eu penso, claro, eu penso no 90% das persoas que habitamos o planeta, eh, e cando pensas en legado, non? Que legado deixas? Vale, os que teñen fillos, pois deixas o teu fillo, a educación que lle das, tal, pero moita xente non deixa un legado, ahora que nos estamos poñendo místicos, non? Sabes, é como a tua vida é crecer, Intensos. estudiar, traballar, xa está, e chegas a morrer, e igual non hai nada que se lembre de ti. Pois ti te deixas un disco, deixas Sí, algo aí. sería igual de válido facer pan ou Sí, repartir o sí, no, no, correo ou limpiar en casas ou sí, no, estar... no, no, non digo que eso sexa menos válido, pero me refiro que ao final é como que, porque eu o levo ao punto de, joder, eu, por exemplo, sempre quixen ser periodista e traballar en radio e tal, algo que pues, non vai a pasar ou é moi difícil que vaya a pasar, visto. E é como decir, hostia, que te a sensación que temos moita xente ou ten xente de, buah, que estou traballando en algo que non é o que quero, non me estou sentindo realizado, e no teu caso era, sacas un disco, sentiste realizado, xa está. Epa. Que máis? Que máis? E despois podes ter intención de intentar de facer que funcione e de vivir diso. Parece que iso podemos falar de extremos, ou eres un vendido e vas con todo, tiras os pantalóns ao chan, ou eres super puro. Existe a posibilidade de vou a intentar coller o que quero coller, pero sen perderme a mí mesmo polo camiño, non? Como Mm. non perdo o meu centro, pero E, teño estas intencións. e que Sí. despois o mundo da industria que dicía chego antes, non? Que agora é máis fácil poder publicar, poder facer cousas, de máis ou menos calidad, pero é máis fácil. Tamén a industria ahora mismo está nun punto moi jodido porque, por exemplo, que ti agora saques o disco e a ti o disco permítache actuar aquí na Coruña un par de veces ao mes, por exemplo, e irte a Santiago a algunha sala, e facer un par de cousiñas de vez en cando, e gañar uns cartiños pequeniños, algo, é un éxito. Que un artista poida tocar en X sitios é un éxito. E valoramos o éxito, se valora moitas veces o éxito como ser cabeza de cartel do Son do Camiño. Ser Mm. cabeza de cartel tal, ou ter 5 millóns de ointes, cando o éxito realmente son cousas moito máis pequenas. Si, si non sei, que as expectativas matan o presente, non? Matan o que sexa que está ocurrindo. Eu estou disfrutando moito dos pasos, non sei que vai pasar, a verdade. Teño moita confianza no proxecto, pero non para ser cabeza de cartel de Glastonbury, máis para facer o meu camiño e a miña vida dende aquí, dende este lugar. Así que, non sei. Igual falamos en decembro cando saquei o álbum e ¡buah!
Ou igual estou... Non creo que este rayado, porque non teño expectativas comerciales. É porque xa acepto de partida que o tipo de música que estou facendo non vai funcionar en moitos sitios ou non lle vai entrar a moita xente. Entón, como acepto iso, Sí, pois no, vou estar non, ben. a priori por ese logos demais, ese primeiro adianto, non estamos falando de, por exemplo, música de xénero urbano que vaya a Mm. sonar nos 40 principales. Eso é certo, Sí, claro, claro. eso é certo. Sí, E tamén é importante ter claro esas cousas, non? Falabas das expectativas, ter claro o que estás a facer e que a priori, que despois nunca se sabe, non? Que de repente, hostia, hai cousas que parece que non van funcionar e aí están. sí, sí. Non se sabe, non se sabe. Eu intento non mirar moito cara a ese futuro comercial, porque non sei, Mira, non sei. va- Vou estar ben, vamos a sí. mirar o presente logo. Vamos a mirar o presente e vamos a falar dunha figura da cal eu me vexo obligado a preguntarte, que xa nomeamos aquí varias veces, que é o señor Iago Blanco, que te está... Que non é familia mía. No, que somos blancos dous, non é o meu... Igual é o meu pai perdido, non o sabía, non sei. a ver, oye, pode ser, eh? Habría que preguntarlle como foron as súas noites fai uns Sí, anos, eh? sí, teño que conseguir información sobre iso. Iago, a miña experiencia con Iago é que Brais, de Brian De Palma, co que eu toco, coñecíano por unha grabación hai anos de outra banda. E para gravar o seu primeiro EP, no que eu tocaba a guitarra, díxome, conozco a este tío, imos quedar con él e vemos que tal. Así que fomos ao estudio, a Drum and Roll, en Coruña, e despois dunha conversación cortiña aí con él e de falar un rato, saímos dicindo este, seguro. Gravamos 2 EPs con él, 2 anos diferentes, e creo que é imposible que alguén mo diga, por favor, se é posible traballar con Iago e non facerse colegas. Creo que non é posible. Entón, somos amigos agora, vive aquí al lado dende hai pouco, estuve en Bastiagueiro agora mesmo. Non tiña claro con quen facer a mezcla ou mixto disco, porque pensei que quería ao mellor buscar alguén máis metido en temas un pouquiño de electrónica, non estaba seguro do son, e despois pensei como, que va, eu o que necesito é o diálogo que vou ter con Iago, porque sei como traballa a nivel técnico, bueno, pensaba que sabía como de ben traballaba a nivel técnico, agora Flipas moito máis, teño non? outra idea, sí, moito máis. Pero o que sí sabía 100% era o tipo de diálogo que eu podía ter con el. E así foi. Así foi. Xa o primeiro día que estive no estudio con el, como agora levo un pouquiño máis dun ano producindo, humildemente, porque productor non son, creo. Pero estaba aí no estudio e era diferente as primeiras veces porque veía o que el facía era como, vale, entendo un pouquiño do que estás a facer. En algún momento deixei de entender. En plan, vale, agora isto é polo que estou pagando, É non? que, Como... joder, eu Sí, conversei con el aquí 2 veces, hai 2 conversas sí, sí, publicadas con sí, el, unha que é a última na que ensina aí a cancionciña de Capital, ensina un sí, pouquiño Capital Bosco. o asunto, e a mí me flipa porque se ve que unha persona que non, vale, lóxicamente ten o seu traballo produtor e o seu negocio, o que falamos ahora, pues, onde gaña os cartos e todo o que queiras, pero notase que máis alá deso é unha persona que apaixónalle todo ao que ten que ver ca música, que lle mola saber os procesos creativos, mola lle entender todo para poder Mm. propoñer ou dicir cousas joder, eu xe coñezo cuantos produtores e creo que se eu tivese un proxecto musical en algún momento da miña carreira tería que sacar algo con el, sí ou sí. Sí, é que ademais Iago é desa especie rara de xente que normalmente se ti fas algo moi ben, é como que te creces un pouco. Non é que te crezas, é que o inflas un pouco, Mm. non? Como, oh, este é o meu servizo, o meu produto e tal. E Iago é como un tío super normal de primeiras, non? Super normal. Eh, e despois ves o pro que é, pero de primeiras, se non prestas atención, pensas que estás falando cun mortal.
É un mortal, pero é un profesional de altísimo nivel que o mellor non o aparenta de primeiras, Home, creo. o certo é que, joder, Polo xa cercano que é, te polo cercano ten que xa é, varios pero proxectos, sí, uns 4 proxectos xa sí. que xa teñen un nome Mm, e eu, polo que non, falar con grupos e con outra xente, pois daste cuenta ou te contan de outros produtores que, bueno, así que xa chegan a un nivel, pois só queren traballar con xente que xa ten percorrido e, joder, eu lembrome o día que lle fixen a conversa, na conversa me di algún, e despois me dixo algún nome fora da conversa e algún non me dixo nomes, pero me dixo que estaba traballando con xente. Igual ata algún xa eras tú que xa estabas en mente. Foi hai pouquiño, estábamos falando dende hai meses, pero o mix do tema foi entre maio e xuño. Pois igual xa desa conversa, Sí. porque a mí me dicía que había xente que quería sacar as súas primeiras cousas, que había varios casos, non? E tal, Mm. e diste, joder, notas que un tío que non está crecido cando decide apostar por proxectos novos e dedicar moito tempo a proxectos como o teu, eso mola. Sí, sí, sí. E o diálogo con el. Porque eu teño a experiencia de gravar con el en estudio, gravar as miñas guitarras e ver como outros músicos, tanto músicos con moitísimas tablas, como músicos como de primeira experiencia en estudio, e como el lidia ca xente, como el trata a situación. Sí, só vou dicir cosas boas de Iago. El xa o sabe. Ahora, se coincide que Iago está vendo isto, débernos aos dous unhas cañas ou unhas O que Coca-Colas. acordamos xa para Que o dicir que isto. eu de Iago se digo algo, cousas boas simplemente para que pois me invita a cousas. O sea, xa está, é así. No, pero sí que sí, aparte o sitio é a hostia. O sea, Sí, sí, sí. o estudio eu que non entendo de prácticamente nada, a mí me parece aquelo increíble. Ten unha nave espacial ali montada que digo, joder, Sí. macho. Isto é Se a queres hostia. ver outro final do espectro, se facemos outra conversa no futuro, ten que ser no meu estudio, que é o meu apartamento, e non ten nada de estudio. Vale, me parece, mira, xa te tomo a palabra de que Sí, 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 cando este seguro. publicado o disco, Sí, vou e para vemos aí. os proxectos porque é a parte boa de producirme a min, de ser o meu produtor, é que teño os proxectos e todas as pistas e toda a fricada un pouquiño menos profesional que Iago. Sí, pero bueno, tamén estás dando os teus primeiros pasos nese aspecto, ¿no? Que decir, ao final tampouco, coño, home, creo eu non, que se ti ora produces ao nivel de Yago ou ao nivel de outros produtores que levan moitos anos, están con artistas de moitísimo nombre, se ti xa fas unha produción a ese nivel, estamos falando ante un prodigio, Non, non. Non, eu fixen isto na casa non só por cartos e por presuposto. por inquietude. Fíxeno pola tranquilidade, si, de estar no meu proceso. E foi un máster, un máster en autocoñecemento, non só a nivel musical, senón todo. Sí. Eu Pero, faríano outra vez, Tamén teño ganas de ir ao estudio outra vez, porque para mí é o campamento. En plan, ir a Drum and Roll con Iago é como irme de campamento. Sí. sí, pero sí que imagino, entendo o que dis, non? De ti dedicarte ao proceso porque supoño que ao final, levando a comparativa dese soño desa meniña, as cancións son os teus fillos. Entón é Sí. como que, claro, ti queres cuidalos, ti queres educalos, ti queres que vayan crecendo e non solo metelos nun internado, non? Como podría ser igual. Como fixen. Claro, como viste no soño. Que igual por eso tamén estás producindo, porque no soño é, hostias, non, teño que cuidar eu todo. Sí, sí. A ver, é que estou facendo unha cousa un pouco antisistema, antiindustria musical, porque estou facendo o meu primeiro lanzamento é un álbum de 17 cancións. E agora estamos na época da aceleración e da inmediatez e de teria que estar sacando single, single, single. Sí. Ou cousas máis pequeniñas, ou a min gustame moito os álbums. Eu escoito un álbum de principio ao final, tirado, con auriculares. Encántame ter esas citas, non? Que, que E putada, entón que se perde eso. entón o proceso creativo deste álbum foi como buscando coherencia. É dicir, que eu fíxenme como unha especie de cuadrícula e eu fixen todos os beats, as bases rítmicas das cancións e despois gravei os bajos, os baixos, e despois as guitarras acústicas, pero todo a vez, non remataba unha canción e pasaba a canción seguinte.
fixen isto porque quería encontrar unha especie de coherencia no son. E creo que o resultado está casi rematado, faltan algunhas voces. Creo que son cancións moi diferentes, pero que hai señas de identidade moi claras. Cousas que descubrín polo camiño. O sea, estamos entón ante un traballo que ten un aspecto conceptual que Sí, hai que estar moi, cando este publicado todo, hai que estar moi atento, non? sí, non vou adelantar moitísimo, pero hai un rollo cos números, por un lado, co significado do número 17 para min e a posición na que cada canción está no álbum. E tamén o subtítulo do álbum é Volver a la orilla, entón é unha especie de viaxe conceptual. Estou usando palabras un pouco cliché, viaxe conceptual, pero sí que é unha especie de álbum conceptual, é unha viaxe cíclica. Sí, entón, porque creo no concepto de álbum, e gústame o álbum, non como colección de cancións sen máis, senón como... É que, joder, eu son como a ti. A min mólame escoitar un disco enteiro, tío, polo menos un par de... Non unha vez, un par ou tres veces Sí, de escoitar e dicir, buah, este primeiro vez igual non conectei co disco. E dicir, vale, escoitei no coche. Vale, pois a seguinte vez camiñando por Riazor. Ou a seguinte vez tirado na cama sen facer nada. Porque entendo que cada vez sodes menos, a ver, hai moita xente que o siga facendo, non, pero parece que o que menos se fai é facer un disco cun sentido as horas das cancións, cunha historia, cunha mensaxe, cunha vida, e para mí pareceme un respeto tamén para vos, os artistas, sobre todo decir, hostia, joder, normalmente unha orde de cancións é por algo, pois coño, vou escoitar, despois lóxicamente haberá cancións que me gusten máis e me gusten menos, entón pois escoitarei a mellor despois farei unha playlist e das túas 17 cancións igual meto 5, que son as que máis me sí, flipan e claro. son as que máis vou escoitar, pero darlle unha oportunidade sempre a un disco de enteiro, ostras. Sí, sí, estou totalmente de acordo. A ver, non é necesario que fagas The Wall de Pink Floyd, non ten que ser a viaxe conceptual, pero sí algo de coherencia, sí, algo de coherencia nun traballo me gusta. O que pasa, non é obligatorio que fagas isto de ir traballando en todas as cancións ao mesmo tempo. Porque dos contras que ten este proceso é que durante un par de meses es un tolo. Es un tolo, porque tes beats con baixos grabados. E levas un mes traballando, pero non hai cancións aí iso. Entón, eu, ata que levaba 2 meses largos e din un paseo cos instrumentales Sharp de beats, baixos, guitarras e algún detalliño, e fun escoitando os instrumentais no paseo e foi como, vale, isto é algo. Non levo 2 meses como... Porque calqueira persoa que entre nun proceso creativo profundo e largo vai pasar por días de chuta de inspiración e todo vai xeñal e cantei perfecto e por días de son un músico de merda, nada do que fixen ata agora ten sentido e tal, e días de oficina. Esos 3 tipos de días. Como Días levabas arriba... Como levas os días malos? Os días de decir, de ver que igual non avanzada como ti pensabas ou como a mellor te gustaba en ese momento, como eras capaz de continuar o día seguinte? Eu din con esta idea é máxica, entender que hai 3 días e que se todo va ben, é máis ou menos un destes 3 días cada 3 días. O día bo, o día malo de desesperación e o día neutro de oficina, de estou traballando. Entón, neses días de desesperación, estaba disponible igual, presentábame o traballo e intentábao, e o mellor nalgún momento era como, hoxe non é o día. Pero, sorprendentemente, despois miras atrás o que fixeches ese día e normalmente rescatas cousas. E non era tan malo como ti pensabas, Sí. Yeah. Me mola. Pero creo que incluso non só os días malos de desesperación, senón os días neutros, os días de
é como veño a traballar, canto unhas escalas no piano, toco estas cousas en Ableton, esos días neutros, grises. Creo que cando aprendes a vivir aí e ir a traballar aí, para min é cando estás empezando a ser artista. Cando eu empecé a ser artista e considerarme a mí mismo artista e artesán. Non vivo só dos chutes de inspiración. Estou aquí presente facendo o Todo... traballo. Sí, a práctica, estou na práctica. Dentro Sí. deste antisistema que está sendo un pouco da música, facendo todo isto en contra, Justamente. como vas a plantexear logo estes próximos meses ata o lanzamento? Que idea tes un pouco de como facer? Porque claro, vexo e entendo que non vas a sacar os 17 cancións antes de que se publique todo, non? Non, teño moi bo asesoramiento por persoas cercanas e tamén pola distribuidora ca que estou agora, Gran Sol, que funciona con The Orchard. The Orchard é a distribuidora Sí. grande e Gran Sol é unha pequeniña que ten o diálogo cos artistas pequenos, sen números. Así que tengo as súas opinións sempre moi respetuosas. E entón sei como funcionar a nivel comercial e, como dicía antes, como podo adecuarme un pouco a como funcionan as redes sociais, a como funcionan as plataformas digitais de música, pero sen caer en merdas que non quero facer, non? Pero sí que vou sacar un singles. A miña idea era sacar en setembro, outubro, novembro e despois o álbum en decembro. Pero creo que igual saco un single en agosto. Vou falar con Iago. Cando esta conversa se publique, Xa vai estar feita, sí. xa vai haber unha decisión. Un plan claro, sí. Porque son moitas cancións, entón sacar ata 5 singles está ben. Sí, claro, porque esa é outra. Falábamos antes dos discos e tal. Eu a min, por exemplo, cando alguén un artista publica o disco e ves que son 8 cancións e 6 son singles que están Sí. xa publicados, diste, Ah, hostia, xa non teño as ganas desa viaxe de escoitar o disco inteiro, xa se me perde, porque como, vale, este xa sei calé, este xa sei calé. Entón, no teu caso, sí, ves, de 17, que publiques 5 ou 6, sí. non pasaría realmente nada porque, hostia, quedarían mínimo 11 cancións para descubrir, que me parece Sí. unha cantidade boa, E deixar secretos dentro do disco, como igual as miñas favoritas que non que sexan queden singles. aí. Sí. Pero tamén é unha putada cando te gusta un músico e só ten publicadas 2 cancións ou 3, non as non queres escoitalas en bucle tampouco eternamente. Entón, a mí gústame, sabes, teño ganas xa de ter un montón de cancións publicadas. Sí. Estás aí. Sí, teño ganas. É que eu sacaría 3 discos este mes. Non se me ajota a creatividade. Agora mesmo, nesta etapa da miña vida, Bueno, estou está guai, hiperproductivo. ter Sí. aí esa mente activa. Está ben. E mira, Sí. en canto a presentacións en directo, en canto a concertos, cal é un pouco a túa visión ou como queres tamén afrontar ese aspecto? O que pasa é que pola miña experiencia musical en directo da liga na que eu xogo, de baixo nivel, eu coñezo guai a ruta dos chiringuitos galegos e un par de cousas máis. Entón, sei que isto non vai ser aceptado en todos os chiringuitos. E eso me dá forza, me refuerza. Entón, estou ensaiando cunha chica, con Ceci Burillo, Cecilia Burillo, que tamén toca en Crece, e Planet Sauvage. Planet Sauvage é a miña banda favorita de Coruña, aínda que Pois non os teño só... localizados. Non, porque acaban de empezar, deron 2 concertos, pero vas flipar. Sí, entón teño a sorte de estar tocando con Ceci. A miña perspectiva agora mesmo é que estiven moi centrado no disco. Vou pechar un par de fechas, nada grande, obviamente, porque son quen son, pero con dar un par de fechas este verán xa estou a gusto. E despois, de cara á presentación de disco, sí que quero facer algo especial. Non quero desvelar moito, teño moitas ideas. No, a ver, non vamos a desvelar porque cando salga o disco, cando se este cerca, hai que facer esa conversa Pues aí, aquí en casiña.
hai que facer Sí. e desvelar porque lóxicamente, hombre, tamén se agora desvelas todo xa, Ah, ostras, pois tampouco é como vale, xa nos vamos a sí, olvidar, cando chegue xa sí, non vamos a saber nin o que dixeches. Entón, hai que sí, deixar tamén un pouco de misterio nese aspecto. Así sí. que Quería mencionar de todas formas, xa que mencionamos a Iago e mencionamos a Ceci, mencionei a Ceci, quería mencionar que un pouco a dirección artística do proxecto, en realidade, pero sobre todo o diseño e a parte de artwork visual, ven dunha chica que se chama Amanda Tato e que ten o seu proxecto que se chama Tramanda en Instagram. É unha maravilla. Leva involucrada no proceso creativo do disco dende que empecé a facelo, escoitando as demos e preguntándome moitas cousas sobre as cancións e involucrándose de verdade, non só facendo ilustracións do que ela quería ou do que... E, e vai ser unha parte moi importante do álbum tamén, a parte visual. De Lobos de Mar xa existe un lyric video, unha animación cada canción vai ter un símbolo e unha animación e un lyric video ca letra do... E todo iso vai ser un libro. Porque eu quería ter o meu disco, pero facer un disco é como facer CDs agora non sabía se quería. Entón vai ser un libro o formato físico, cas hostia, letras. antisistema total, tío. Sí, tío. O sea, antisistema total. Antisistema Sí. total, me flipa. Me flipa. Me mola o concepto, porque ao final o mismo de escoitar álbumes. Xente que compremos discos, bueno, agora compro máis vinilos que discos. Ahora tiro polo vinilo. Pouca xente realmente compra, non? Un pouco Ujú. ou lle dá valor ao que está a comprar. A veces é como va, o compras e tal, pero non lle das a valor a eso que, hostia, que é un traballo e son cartos tamén. E E que unha cos cousa, vinilos ten sentido o vinilo, non? Pero o CD agora todo o mundo leva o móvil conectado no coche, sí, é temos que plataformas os coches digitais, xa non teñen prácticamente pa meter claro, CDs, non... sí. Entón, eu quería formato físico, pero tamén a min o que máis me gusta dun disco é o librito, non? Mm. As letras e co artwork e tal. Entón, tivemos esa idea. Sí. E ademais as letras son unha parte moi importante da miña música e deste álbum. Pero, Fastidiame moito escoitar música na que as letras non están coidadas. Sí. Eu non son ninguén, a nivel musical ou a nivel no, lírico ou a nivel pero vocal, pero fastídiame cando está claro que a letra fácil que cabía en ese verso. tampouco co que falamos antes, ao final de darlle cariño ao que estás a facer, non? Que eu por exemplo, joder, a xente sabe o que me flipa, o que música que me gusta, e hai moita música que me gusta, que a min, por exemplo, cando se fai o debate sobre, pois, por exemplo, o reggaetón ou xéneros de trap ou música urbana, que é a que se suele criticar moitas veces máis, eu sempre digo, xa é que a mí non me veñas a dicir que este artista X fai música vacía porque eu xa sei que é música vacía. Me refiro que é música na que as letras o que distí son 4 palabras que riman, que non hai un sentido. Pero eu escoito esa música mellor para un momento de baile, para un momento de desconectar, que non quero precisamente, o sea, que quero música, pois acompañamiento. Pero despois valoro moito, me flipa, pois eu son moi de cantautores, eu son moi de Mm. cantautores, son moi da xente que escribides cancións que teñen... Pero unha cousa, porque ás veces a xente máis do mundo do rock e cantautores e tal, criticamos o mundo do urban, pero, por exemplo, creo que a coñeces, Sophie Peries, que Sí, é de Coruña, pasou por aquí por a Cale tamén. claro, por eso. É amiga mía e como ela outras, pero eu a teño cerca a ela. E se ves o seu móvil, as súas notas, as letras que Sí. ten escritas, o seu proceso creativo e, sobre todo, canto corazón pon na música, digo Sofi porque a teño cerca, pero en todos os No, xéneros que va, hai xente traballando e facendo as a cousas ver, ben e con eu profundidade, puxen eses exemplos de estilo que son os máis criticados, porque hai máis cousas son superficiais os e máis criticados, efemeras, pero coño, ti ahora te escoitas por os 40 principales ou cousas máis pop, cancións sí. de pop, cancións que dis ti, joder, eu non son nadie para criticar porque non sei escribir, que, o sea, non teño capacidade, pero hai cancións que digo, é que, hostia, tío, é que isto non ten,
O sea, Sí. vas ao básico, vas ao tal, e vas a frases incluso trilladas de outras cancións. E sí que é verdade, non? Que o que diste, que a veces criticamos ou se pon o foco en cousas, e non, porque Sofi, por exemplo, joder, Sí. tamén Non, é unha persona con unha mente tamén que lle traballa non moito para, non para. e moito aí tamén. Sí, hai xente que escribe moi ben en Coruña tamén. Penso en Carlos Norteño, que tamén estivo contigo, Sí. tamén colega, e que este ano quería ir a todos os concis de xente emerxente. E levo máis dun ano indo a todo o que podo. E agora teño fe na escena local coruñesa. Porque sí, creo que existe máis que nunca, bueno, máis que nunca. Creo que os maiores, digo, os meus referentes maiores de Coruña igual son Néstor Pardo, existía antes Ánima tamén, Malc, a xente de 30 e algo máis. Creo que tiñan escenas divididas, como os do punk, ¿no? Bastards, tal, os do jazz, os que van ao Filloa e tal, os rockeros, os de Rockbox e tal, que son colegas. Pero agora igual é a era das plataformas digitais ou algo, pero creo que respetamos moito máis outros xéneros, non sei. Eu podo ser amigo de Sofía e respetar os xéneros urbanos, ir a concis de rock e ir ao Resurrection este finde, pero tamén ir ao Fillo a ver non? A Leticia Rey, por exemplo. E creo que agora os da miña idade, algúns de nós, estamos facendo un pouquiño de escena, gracias a cousas como a Disfrutona e os micros abertos, e ter salas accesibles para xente xoven, e gracias a proxectos como as sesiones en Vilo, que é un proxecto tipo... Tamén outro proxecto Proxectazo. cuidado eso, Sí. que cuidado. Gracias a esas cousas, a escena local cobra forma, cobra sentido, sí. É que eu non entenderei nunca, eu podo entender lóxicamente que hai estilos que non gustan a unha persona polo que sexa, non te ten por gustar todo. Pero esa falta de respeto por outros estilos, me refiro, oye, joder, vale, ti eres roqueiro, pero podes respetar que se faga outra música. E o que dis ti, cando falamos de escena, non hai mellor escena que os que se apoian máis alá do que fagas. Porque Claro. Se a este nivel Coruña, os artistas sobre todo, non vos apoiades entre vos, que carallo vos vai Claro, apoiar? sí. Em, em, Eu, non sei, é a miña perspectiva, pero eu que levo un ano, máis dun ano indo a todo, vin de todo. Estou nun punto no meu desenvolvemento musical no que apórtame moitísimo ver os pros máximos en festivais e apórtame moitísimo ver a calqueira cunha guitarra nun bar. E que aprendo e entendo cousas e cada vez creo que cando máis aprendes, máis difícil é dicir isto é unha merda. Cada vez o dis menos. Non dis isto é unha merda, dis non me gusta ou podes criticar cousas concretas ou opinar sobre cousas concretas, eu pero... que levo dentro o ano pasado, por exemplo, o ano pasado entre festivales e sobre todo concertos aquí na Coruña, fun a casi 400 concertos o ano pasado. Wow. Que Wow. Iso é varios nun día. varios nun día 400. de irme algún día de ir a Mardi, empezar o da Disfru máis tarde, irme ao da Disfru, o sea, dese nivel. E Respeto. o que diste agora, eu agora valoro, e sobre todo cando vexo un proxecto unha vez, como pode ser o caso de Leria, ou Capital Moscov, Sí. ou tal, e os volvo a ver meses despois, e digo, hostia, como en este tempo fixeron dos concertos máis, ou sin facer máis concertos que eses dos que vin, e digo, buah, é que os vexo máis soltos no escenario, ou noto mellor a forma de pasar de canción a canción, ou o que diste, se valora. O sea, a forma de valorar a música realmente é ir ás salas e ver os artistas emerxentes. Sí. O sea, é como ten que ser. E todo, e comprar o fanzine do teu primo, ir á obra de teatro do teu amigo, son cosas moi fáciles. E normalmente, ás veces, un mércores, un xoves, e queres estar en casa esa noite, está ben se queres descansar algún, non? Ás veces. Pero é por pereza que non imos, ás veces. Nin sequera por cartos, é por pereza.
E É se o que fas, sempre tes unha recompensa. Nunca te arrepintes. Ou case é moi raro eu que digas, para que fun? eu teño ido a Disfrut onde máis vou a descubrir cousas. A veces lle digo Sí. escribo a Iago e Mm. lle digo, oye tío, que hai hoxe? Quenes son estes? E dime, son os de rock, uns veñen do País Vasco, os outros non sei que, tal. E dime, os de rock na proba de sonido, os que veñen do País Vasco son a hostia, os outros, máis ou menos, tal, non sei que, ou ao revés, ou tal. E dime, vente por aquí, e vou. E eu sempre Sí. me pasa unha cousa, eu como me guste o concerto, eu empezo sempre atrás. Claro, se non coñezo os grupos, eu me vou para atrás, porque claro, non vou estar aí. Claro, sí. E como me guste, sexa o estilo que sexa, vou poquinho a pouco, vou poquinho a pouco. E sempre acabo nunha posición máis cercana, sabes? Ya. Porque é como os valoras, e non me gusta, pois vou para atrás. E non me gusta nada, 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 nada. Pois vou ao piso de arriba, estou co camarero que está arriba tomando unha cerveza e xa está. Quero dicir, pero Sí. se non vas, non sabes tampouco se che vai gustar algo. Se eso así. Vou preguntar eu, cales son os teus favoritos de Coruña, máis a nivel local? Proxectos musicais favoritos? A ver, Ou algúns que queiras dicir agora. Non que teñen que xa non, favoritos, xa pero nomei di algúns. moitísimo. É que xa nomei a Leria, para min ahora mismo son o meu top absoluto. Son Leria por riba de todo. Despois, flipame moito velo en directo a César Decenti. César, ainda non o vin. Me mola Teño a super forma na que pendente. transmite. Despois, e que dixistes ti a Carlos, Carlos Norteño, Carlos, o Carlos seu mola estilo, moito. a min que un tipo ca súa guitarra de repente se me poña a rapear, aí va que tiro con todo, se me poña a rapear e tal, é unha cousa que digo, isto é tremendo. Sí. E despois, por exemplo, así un pouco xa de outro estilo, Wet Sox. Sí. Tamén producidos por Iago, non? Sí, Creo que sí. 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 Tamén os vin solo unha vez e tamén me mola, me mola. Pero hai moitos nomes, tío. Realmente hai moitas cousas. Hai moitísimos. Hai cousas aquí Sí. que en moitos estilos. Leticia. Sí. Leticia Rey, por exemplo. Leticia, increíble, sí. Que tamén cando a vin no Filloas o ano pasado. Eu tamén, sí. Non o último, o anterior No Juanfe anterior, que sí, o último que fixera. Foi como de, buah, estou flipando con isto, o sea, que sentido ten isto que estou a ver? É moi guai. O sea, temos unha escena Eu moi top aquí ahora mismo. quero facer referencia tamén á escena local, aproveitando Planet Sauvage, vas descubrilos e vas caer de cu. A min Candela Liste encántame, que era a cantante de Crimson, bueno, a cantante de Crimson and Clover. E Candice Freckles, que leva a Cami posta. Candice Freckles, que son colegas tamén, son incríveis. Voume olvidar de moitos nomes, entón podo deixalo aí, creo, porque poderíamos dicir, como eu podería dicir 20 nomes de xente No, pero o que sí que podes dicir é, despois fora de directo, me mandas unha mensaxe con todos os nomes que te vayas acordando para que veñan por aquí todos esos grupos na cuarta tempada sí. e pasen por aquí porque vai haber unha Xa cuarta tempada. pasaron moitos dos que me gustan, que estiven mirando a Cande. É que por aquí Sí. pasou... Joder, a depende que pasou por aquí, chaval. Sí. Pero sempre queda máis, porque a min flipame, porque eu sempre descubro cada vez máis grupos. Aquí en Coruña ou en outros lados. E mola todo o que hai escondidiño, todos que estades aí, que hai ocultiños que hai que rascar un pouco e deste mola en descubrir. Eso é Sí. o bestial. Eso é bestial. Pois, mira, vouche facer as últimas ou casi últimas preguntas desta conversa, que son as preguntas que, bueno, son importantes para varias cousas. Unha para saber se és un psicópata ou non. Vale. Vale, Sí o sea, son, vamos a ver, isto está científicamente demostrado por moitas universidades, é un estudio que ten unha base científica moi importante. Menos mal que eu non creo na universidade. E a segunda, e máis importante, depende do que te digas, esta conversa vai a ver a luz ou non.
Ala, ala. Vale, imos. Son ahora mismo 9 menos 10 da noite. Acabamos a conversa, tes fame. Claro, xa é tarde. E dis, ti, hostia, que como? E empezas a mirar por casa. E non fixiste Sí, a compra esta semana. Entón, ti empezas a sí, mirar, e abres a nevera, tes leite. Si, bueno, teño sí, leite. Abres un armario e tes uns Choco Crispies, uns cereales. É o único que podes cenar. Eso ou sí. chamar a un restaurante que che leven a comida ou baixar a un restaurante. Pero tes os cereales aí. Contemplas esos cereales con leite como unha cena válida e deliciosa ou non? Eu non. Igual nalgunha volvendo de algunha festa moi concreta, sí, pero hoxe non. Hoxe non o Vale. valoro. Vámonos entón a ese escenario de festa. Ti pides unhas pizzas, vale? Cos colegas Sí. ou tal, unhas Mm, pizzas, e quedan uns anaquiños, porque, bueno, despois de pedir 20 pizzas, eso des 4. Entón quedan uns anacos aí, que lóxicamente non se tiran, que os se mm. gardan. Entón ti chegas de madrugada ou de mañán, cada un chega a hora que sexa, de festa, e tes fame, porque normalmente o xeo polas noites suele dar fame ao día seguinte. É unha cousa que o xeo non sei que ten, que dá fame. Entón ti ves a pizza. Primeira pregunta, contemplas esa pizza como cena posible ou desayuno Sí, posible? sí, sí. E desayuno mola tamén, sí. Vale, pero como a comes? Quente ou fría? Fría. Viste que rápido? Fría. Vale, Sí, sí. xa non Ten algo, contemplas... é como outra comida diferente, a pizza fría do día seguinte. Sí. Porque ti microondas non contemplas, non? No, empeoraría. O sea, Vale, sí, vale. fría, fría. É correcto. Esta sí que É é correcta. correcto, non? Esta sí que é Sí. correcta. Teño que dicir que Iago me deu unha idea de que se podían poñer un vaso de auga no microondas É moi que, experimental, que Iago, é moi experimental. proveino, fixenlle caso. Entón dixen, joder, me dixo moi convincente, tal. Eu creo que non, porque normalmente mete no microondas e sale blandengue. Pois esta non é que Sí. ese blandengue, é que creo que era masa xa, o sea, se desfixo todo. E dixen, isto non pode ser. Vale. Estas son as preguntas que fas sempre, entón. Esta é unha Son as preguntas sí, comunes. son preguntas comunes para todos. É unha base científica, son unhas preguntas moi importantes, ves que son moi inteligentes. Última pregunta, tortilla de patacas. Con cebola ou sin cebola? Sí. Con cebola nada. A ver, sei Poderías, o que pero non. hai, pero depende de se teño expectativa de comer tortilla, en plan, comer tortilla, estou en Galicia e comer tortilla, ou se é como Sí, bueno, picar algunha tapa de algo o que hai si nese... nun bar que por coller Sí, algo así un pouco por picar. podería comela con cebolla, Vale. non... E moi feita ou estilo Betanzos? Betanzos, sí. Vale. Pois, eu agora aquí teño varias pantallas. E aquí nesta pantalla que onde te estou vendo en grande, aquí te vexo en pequeniño, aquí en grande, fui analizando todas as respuestas. Primeiro para ver se dicías de verdad, porque ten un software aquí que flipas, e dicías ti que eras psicópata, eu digo che que eres un 25% psicópata. 25. Sí, Necesario conservar ese 25 de porque psicópata. o dos cereales, eh, unha cena de cereales é unha maravilla, joder. Sempre, veñas de festa ou agora, sempre moi boa acción. Pois, Teremos que tomar cereales cando veñas a casa. a A ver, seguinte é o que toca. vai Se ser toca. a cena. Me sirve, Vouche invitar a cenar cereales. me sirve, me sirve. Pois, tío, moitísimas gracias por vir por aquí, por dirá a xente, casi non falachedes do tema, é que o tema fala por si solo, o tema fala por si solo, escoitádeo, e xa, creo que é máis importante escoitar os temas que desgranalos en profundidade. Non, creo que tampouco non é tan necesario facer conversas nas que se fale especificamente dun tema 40 horas. Pero gracias por ter pasado por aquí. Mólame que sexas así de antisistema ca música. E con E todo, vouche un chamar pouquiño con todo. o antisistema da música porque me mola como estás plantexando por lo menos este primeiro traballo, despois pois a experiencia ou o tempo che levará a outros camiños, pero parabéns por como estás a facer, porque creo que sodes xente como a ti necesarias para a industria, para que
que bueno, que non se faga todo igual, e que algúns digades, pois queremos levar ao noso rollo, e non che podes desexar sorte, porque creo que a sorte é moi relativa, simplemente que sigas con estas ganas que tes, que sigas con esta filosofía, con esta mente, con ese disfrute por seguir probando cousas, facendo cancións e ter 50 discos xa para poder publicar, e queda esa segunda visita, Pendente. fago eu aí, presentamos o disco e o que vai a surgir, e a ver se nesas datas que fagas pois me coincide para poder Sí, ir a verte. sí, avisareite. Gracias pola invitación, paseino moi ben falando contigo. Sí, sí. Foi un placer para min tamén. Pois, xete, na descripción todos os enlaces para que sigades as súas redes, o seu Spotify, estedes atentos a todo o que vai a facer. Nas miñas redes tamén compartirei na medida posible todo o que vai a facendo e publicando. E xete, vémonos na próxima conversa e, sobre todo, como sempre digo, vémonos nos bares disfrutando da música en directo. Chao, chao.